Principiamos a cantar por ser primeiro de maio, a decir 4 verdades que no pueblo están pasando. Dicen que baixou o leite, as patacas, as sardiñas, tamén podían baixar as faldas das señoritas, tamén podían baixar as faldas das señoritas. Principiamos a cantar por ser primeiro de maio, a decir 4 verdades que no pueblo están pasando. Dicen que baixou o leite, as patacas e as sardiñas, tamén podían baixar as faldas das señoritas, tamén podían baixar as faldas das señoritas. Para facer este maio tuvemos que ir a roubar o fiunche mai las flores a horta de Ferradas. Veu Ferradas co escopeto lombo, pegounos un tiro e deixounos redondo, pegounos un tiro e deixounos redondo. Para facer este maio tuvemos que ir a roubar o fiunche mai las flores a horta de Ferradas. Veu Ferradas co escopeto lombo, pegounos un tiro e deixounos redondo, pegounos un tiro e deixounos redondo. A despedida lles dou como da o labrador. Ai, a burmiña señora, moi boa noite, señor. A despedida lles dou que me parece que ven